No ano 1980 abría en Barcelona Video Instant, o primeiro videoclub de España. Despois de décadas de éxitos, as últimas tecnoloxías están provocando a desaparición destes negocios. A finais de febreiro, Vila García verá como pecha as súas portas o último videoclub da vila. DVD Vila García despídese tras 15 anos alugando películas. Pola semana xa non se facía nada, aínda que traballaba moi ben os venres e os sábados, pero con eso solo non podía aguantar máis. Entonces tomoise esta decisión. Vila García chegou a ter ata 6 videoclubs. Dende fai 2 anos, DVD Vila García resistiu, sendo o único da vila. Bueno, ao principio ben, hasta o ano pasado, cando empezaron as obras que, bueno, estuveron ben e quedou a peatonal ben, entón estaba ilusionada porque máis ou menos remontouse, para a partir do febreiro do ano pasado xa fomos a menos, e normalmente cando solo remontar setembro, outubro, novembro e decembro, que é normalmente onde trabajo moi bien, ya la cosa ya bajó mucho, entonces en diciembre ya se tomó esa decisión y nada, y hasta aquí. As plataformas digitais e a piratería son as cousas principais da desaparición dos videoclubs. Bueno, as plataformas digitais afectan, a piratería, Netflix, chega un momento que xa non podes aguantar máis, entón tens que pechar. Co peche dos videoclubs vaise parte da nosa historia. Sen eles, perdese o contacto e o asesoramento que estes establecementos ofrecen aos amantes do cine. Bueno, é unha pena porque de verdad que é un mundo moi bonito. Estar en contacto cas carátulas, mirar as carátulas e agora ter que mirar plataformas, non sei. O de vir a un videoclub, chegar, falar ca xente, coller as películas, as carátulas, mirar o que che pode contar a sinopsis, asesorar, porque normalmente me dedicaba moito a asesorar. Moito xa viña e me dicían, Eva, que me coses pa hoxe? DVD Vila García ten a venda todas as películas do establecemento. Polo de agora, a xente está respondendo para levarse un anaco da historia deste videoclub. A semana pasada traballouse genial, de verdad que a xente super ben e os clientes de todos os días de verdad que compraron moitas películas e teño que agradecerlo. Nada, do que tiña, pois agora quedarame 800 copias, non teño máis do que tiña, o sea que me sento satisfeita. Home, se vende o que queda, pois moito mellor. O primeiro videoclub de España continúa aberto, pero o resto pouco a pouco están poñendo o punto final ás súas películas.